Aprende o nome dos principais signos ortográficos. O que máis se repite é a coma ou a vírgula, o que máis te guste. As dúas formas están admitidas. As dúas proceden do latín, aínda que en portugués só se di vírgula e en castelán só se di coma. Despois está o punto con U. En portugués é con O. Nos números, os puntos son para separar miles e as comas para os decimais. Máis signos, o punto e coma. En inglés, semicolon. Logo temos tamén os dous puntos, ou colon en inglés. Os puntos suspensivos, que son 3, recorda. Nin 2, nin 4, nin 5. En portugués chámanse retichenxos. O guión, ou trazo. A Academia non recolle o termo hífen, que é o que se usa en portugués, tomado do inglés hyphen. Que máis? Tamén temos as paréntesis. As paréntesis e non os paréntesis. E os corchetes, en portugués, colchetes. En portugués, colchetes. Recorda tamén que isto é un asterisco, isto un cancelo, isto unha barra e isto unha arroba. Que somos xente moderna. Digo eu.